obriga de asumir que sempre serán esas viaxes inacabadas. A Aula Castelao de Filosofía, un ano máis, volve a reflexionar sobre a actualidade neste 2012 e na súa edición número 29 faise eco da necesidade de crear un espazo no que repensar a democracia. Leva a debate o papel das democracias europeas fronte á crise económica e de valores. Fai unha reflexión plural arredor do papel destas perante os cambios socioeconómicos e culturais tamén que se están a producir en Europa. Consciente do valor da diversidade á hora da análise e da interpretación, a Aula Castelao trae a Pontevedra diferentes voces que veñen a estudar a democracia europea no novo contexto global e o papel de Galicia dentro dela. Así, poderán escoitar a pensadores do mundo universitario e político como o belga Eric Toussaint, impulsor da asociación ATTAC, que valora dende hai anos un sistema de impostos para as transaccións financeiras. O presidente da Real Academia Galega, Xosé Luís Méndez Ferrín, ou o exreitor da Universidade Complutense, Carlos Berzosa, Ana Miranda, o sociólogo Fermín Bouza e o filósofo Antón Bahamonde tamén participarán nas charlas, entre as que se atopa un encontro con representantes do movimento 15M, unha mesa redonda co título de Malestar, Futuro e Acción. A lección de clausura deste ciclo de 15 conferencias en sesións de mañá, tarde e noite correrá a cargo de Francisco Lousa, líder do Bloco de Esquerda portugués. Reflexión, debate, pluralismo, diversidade e democracia están garantidos nos encontros de filosofía que a Aula Castelao convoca. Filosofía e ensino, filosofía e xénero, filosofía e deporte, filosofía e lingua, filosofía e sustentabilidade, filosofía e relixión ou filosofía e ecoloxía foron algúns dos temas que a Aula Castelao puxo enriba da mesa de debate. Sempre dende un punto de vista diverso e heteroxéneo, invitando a meditación, creando unha masa crítica sólida, capaz de xerar coñecemento. A Caixa Galega apoiou a iniciativa dende os seus primeiros momentos porque cree que é necesario traballar para unha sociedade galega informada, culta, moderna e, polo tanto, mellor. Moitas grazas a todos e, como diría Cunqueiro, 1000 primaveras máis para a Semana Galega de Filosofía. Bueno, bos días a todos e todos de novo, queridas amigas e amigos. Ben, eu non adoito a... Quero facer unha matización cariñosa ao coordinador da aula, co que comparto a totalidade do discurso que fixo nesta inauguración. Pero hai unha cuestión, matización, aclaración, porque eu sei que el non quería decir eso e además se refería a outra cousa. Ben dado polo meu empeño en diferenciar, cando falamos dos políticos, non meter a todos os políticos no mesmo saco. Os políticos son malísimos, non? Eu sei que el non quería decir eso, que sabe perfectamente, pero que me sinto na obrigación de explicalo. Hai políticos que traballamos tamén no BRAN, e hai políticos, afortunadamente, non só en Galicia, senón a nivel de Estado, que se opuxeron a esa modificación da Constitución en agosto pasado. Non chegaron aos 35, porque se foran 36, poderíamos exixir que houbera un referéndum para modificar a Constitución. Pero hubo algo menos de 36 ou de 35 que se opuxeron a esa modificación da Constitución que significaba ou significa darlle, bueno, de alguna maneira, dereito de pernada aos bancos, garantizar os ingresos dos bancos antes que os intereses de todos os cidadáns e, ademais, en fin, bueno, non ten explicación. E, afortunadamente, inda que sexamos poucos, algúns queremos que non nos metan no mesmo saco. Quer dicir que hai políticos e políticos, e hai políticas e políticas distintas, non? E a política eu reivindicarei sempre como a única forma de gobernar a polis e, polo tanto, de intentar mellorar as cousas, non? Ben, dito isto, con todo o cariño do mundo, porque xa digo que comparto absolutamente e me resulta violento decilo, pero me parecía necesario explicarlo desde o meu punto de vista. Ben, eu quero darvos a benchegada, a benvida de novo ás sesións, a estas sesións de liberdade e reflexión crítica, lúcida e profunda que conforman esta Semana Galega de Filosofía.
Un espléndido programa elaborado ao fío da actualidade a partir do que aproveitades para plantexarvos temas novos ou temas non tan novos sobre os que proxectar interrogantes, inquedanzas e perspectivas. E poucos asuntos de tanta vixencia como o que escollechedes este ano para esta edición da semana. Europa, especialmente neste intre de medo e incertezas polas mensaxes que o poder proxecta sobre a cidadanía por mor da chama da crise económica. Europa é unha realidade física e histórica da que Galiza forma parte sustancial. O idioma, a paisaxe, as tradicións, a interrelación con outros povos, a ubicación atlántica, as esencias mesmas da nación son europeas no sentido máis profundo e ilustrado deste concepto. Pero o noso carácter periférico, no xeográfico e no económico, sitúanos a remolque de moitos fitos e impulsos que o conxunto de Europa foi experimentando ao longo do tempo. Somos un contrapunto pacífico á tradición imperial do continente. Resistimos como exemplo de forte personalidade cultural e territorial ante a homoxeneización e o aniquilamento cultural tan común noutras zonas da Europa e do mundo. Podemos decir con orgullo que Galiza conserva un certo contrapunto á inercia globalizadora en que vivimos, marcada polo mercantilismo e a produción industrial de mensaxes e materias. Existimos porque temos a nosa propia maneira de ser europeos e non estamos dispostos a ser asimilados por ninguén. Esta heroica enerxía cultural e identitaria propia da Galiza é capaz incluso de convivir co comportamento da maioría das élites dirixentes, entusiastas, colaboradoras da idea democrática, entusiastas colaboradores do sistema europeo de poderes alonxado da idea democrática entregado a unha vil interpretación da Europa como club de codiciosos mercaderes antes que como espacio social de convivencia. Son os que defenden esa especie de capitalismo feliz e regenerador os que situaron a Europa na actual crise e profunda crise. Esas élites galegas e españolas entregáronse hai anos ao que podemos chamar espellismo europeísta, unha quimera que agocha a auténtica idea de Europa, a das grandes corporacións das finanzas, os servizos, os hidrocarburos, o comercio, a rapiña e as importacións, a do Banco Central Europeo, entidades en control democrático que constituye o auténtico goberno europeo. Hoxe vivimos no paraíso da economía liberal, a economía da explotación intensiva do traballo das persoas, a que non se molesta en controlar o comercio a gran escala e os excesos do consumismo. Vivimos nunha Europa sen control democrático da circulación de capitais, sen control público da política económica, nunha Europa que renunciou xa hai anos á converxencia social e territorial. Unha Europa neoliberal que entregou toda a nosa forza cidadá aos grandes grupos económicos e financeiros, nunha Europa allea aos comportamentos democráticos máis básicos en relación á calidade de vida das persoas. Porén, somos bastantes os galegos e galegas que levamos anos dicindo que outra Europa é posible, alternativa a esta outra que foron construindo a súa medida os especuladores das finanzas e as grandes corporacións empresariais. Unha Europa que debería pensar máis nas persoas que nas empresas, que debería fundar a súa expresión nos desexos dos seus povos antes que reproducir a esencia dos decadentes estados imperiais. Unha Europa que defenda e incluso reforce a súa economía pública hoxe entregada ás avariciosas contas do capital privado. Moitos loitaríamos por unha irmandade europea que ofrecese ao mundo unha cooperación racional e de interés mutuo, rachando coa tradición militarista e colonial que sempre a acompañou. En definitiva, penso que hai outra idea de Europa sustentável e social que persiga o benestar dos seus habitantes antes que os beneficios dos seus balances de situación e respetuosa cos dereitos dos povos e as nacións en Estado.
Supoño que de todo isto e de moitas cousas máis teredes tempo e tempo de falar estes días, na compaña e aproveitando a lucidez dos grandes especialistas que compoñen esta nova e brillante aposta da Aula Castelao. Como cada ano, desexo-vos o mellor durante a vosa estadía nesta Pontevedra, a que adoitamos referirnos como unha pequena cidade europea naquel sentido cosmopolita e autocentrado. Un modelo de cidade que cree en si mesma, na súa propia potencia, que medra con dignidade, que ten un altísimo concepto da súa propia forza colectiva, que mira con esperanza o futuro, por moi negros que nos pinten os nubeiros, pois sabe que de fora nunca ha de vir, parafraseando a Castelao, remedio ou esperanza. Declaro, pois, amigas e amigos, inaugurada esta 29ª Semana Galega de Filosofía. Moitas grazas. Bueno.